Durante a última década, esta estrada que dá acceso á igrexa de Perdecanai en Barro foi obxecto de varias intervencións parciais. Agora a vía está sendo remodelada por completo grazas a un convenio entre o Concello e a Deputación de Pontevedra. O proxecto inclúe a posta a punto da estrada, o saneamento da zona, a instalación de lombos para limitar a velocidade a 30 e a creación dunha senda peonil por un lado da vía de 2,5 metros. Estas obras da estrada principal que nos une dende a 550 á zona da igrexa, ao centro da parroquia, pois e que leva 11 ou 12 anos en obras, pois vela rematada definitivamente pois é unha tranquilidade, non? Tanto para a seguridade da xente que circulamos por ela todos os días, tanto en vehículos como andando, como para por deixar de estar provisionalmente todo isto en obras e verse todo rematado. O proxecto ten un orzamento duns 330.000 euros, dos que a Deputación vai asumir o 70%. Dende o ente provincial contrapoñen este tipo de actuacións globais fronte ás trapalladas din que obrigan a arranxar sobre arranxado. Lembro cando o alcalde viu a plantexarme a problemática desta estrada EP505 de aquí de Perdecanai, na que me contou pois, toda a situación de continuas obras durante tantos anos, obras pequenas, obras a nivel continuas trapalladas, diría eu, e plantexou tamén outra necesidade municipal, que era a necesidade do saneamento. Segundo o acordo que chegaron a Deputación e o Executivo local, a estrada, que a día de hoxe de titularidade provincial, vai ser transferida ao Concello en canto rematen as obras. É unha estrada que no seu momento pertence á Deputación, porque era un acceso a unha igrexa e demais, pero que ten unha tipoloxía de estrada máis de camiño municipal, por eso se contemplou dentro do abano de colaboración e así se plasmou no convenio que se asinou e conleva unha transferencia para o municipio de acordo á tipoloxía da obra. Segundo os cálculos da Deputación, as obras deberían estar rematadas antes de que comece o verán.